A Sanidade Pública en Pontevedra recibirá unha nova estocada co proxecto do Gran Montecelo. Así o aseguraba esta mañá Luís Rei, acompañado da súa compañeira na lista de Marea, María Luisa Lores, membro ademais da Asociación Galega para a Defensa da Sanidade Pública. Pontevedra sitúase, segundo eles, a cola das cidades galegas no tocante á cobertura hospitalaria. Como sabedes, Pontevedra está a cola no tema hospitalario, a cola das cidades galegas. En Vigo e en Lugo teñen novos hospitais recentes. Na Coruña está sendo reformado o CHUAC, en Ourense hai un novo edificio de hospitalización, en Santiago o hospital é relativamente novo e xa foi pensado para as medras. Tras analizar o plan funcional do proxecto para o Gran Montecelo, Marea conclúe que forma parte dun pulo privatizador da sanidade. Unha vez inaugurado o novo complexo hospitalario, Pontevedra contará con 660 camas fronte a 600 actuais, o que supón un incremento insuficiente tendo en conta que debe dar servizo a unha área de máis de 300.000 persoas, cunha poboación en progresivo envellecemento. Eles din que, inda que vamos a envellecer, vai envellecer a poboación, que van a procurar que haya altas precoces e que se controlen estas persoas mediante tablets, dispositivos médicos, porque GES Médica está moi interesada nas tecnoloxías no negocio e nos dispositivos médicos. A privatización reflíctese tamén, segundo Marea, nos aparcamentos previstos en ausencia dun sistema público de transporte, ademais da futura desaparición do Centro de Especialidades de Mollabao e do Hospital Provincial. Realmente no Gran Montecelo haberá 660 camas. O sistema público agora ten 600 repartidas a partes iguais prácticamente entre Montecelo e o Provincial. O caso é que prevese para Pontevedra a desaparición do Centro de Especialidades de Mollabao e a través do eufemismo de outros usos o que se está preparando é a desaparición do uso sanitario do Hospital Provincial. Xa se fala dunha residencia para persoas da terceira idade. María Luisa Lores explicou que o plan funcional apunta ao desvío cara á sanidade privada, o non contemplar camas para críticos, reducir as camas de trauma e non recoller fertilización in vitro. Tamén se manteñen os concertos de limpeza ou do almacén logístico. Considera que aínda se está a tempo de cambiar o plan funcional e evitar así deixar en mans privadas a actividade asistencial da área sanitaria de Pontevedra.